Parece que este ano o bo tempo non quere chegar. 21 de xuño, a entrada do verán e todavía non podemos ir á praia, pero imos a cruzar os dedos para que ningunha das actividades que traemos hoxe á senda cultural se cancelen pola choiva, que ademais hoxe traemos eventos para todos os gustos, así que estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural cunha exposición da Escola de Cantería de Poio. Un ano máis os veciños de Poio poderán desfrutar da mostra realizada polo alumnado da Escola de Cantería. A exposición, que está disponible no Casal de Ferreirós, poderá visitarse ata o día 27 de xuño. Imos agora con outra exposición, neste caso en Cambados. O pintor e poeta Suso Alonso expón aquí a súa última obra, titulada En luz escrita. A mostra consta de 55 obras divididas en 3 partes: pezas abstractas, o porto de Vilagarcía e as mulleres da historia. Nesta última parte, o autor inspirouse nunha reinterpretación que Cunqueiro fixo do poema Balada de las damas de antaño. Este traballo poderá visitarse no Salón de Exposicións Torrado ata o 7 de xullo, de martes a venres, en horario de mañá e tarde, e sábados e domingos só pola tarde. A entrada é gratuíta. A mostra Achega das mulleres á sustentabilidade do mar chegou esta semana a Redondela. Estará disponible ata o 7 de xullo. Esta exposición itinerante busca recoñecer as achegas das mulleres á economía do mar e a sustentabilidade, dende ámbitos como a educación, a investigación ou os oficios propios do mar. A mostra componse de fotografías e vídeos e está promovida pola Deputación de Pontevedra e pola Universidade de Vigo. Como me presento, ese é o nome dunha exposición disponible en Pontevedra e que pretende facer reflexionar a cidadanía sobre a identidade social das persoas con trastorno do espectro autista. Cun espazo íntimo e coa mensaxe clara de que a arte é unha ferramenta de igualdade, os autores desta mostra, Esteban de la Iglesia e Manu Suárez, fotografaron a 17 parellas formadas por personaxes famosos como Luis Tosar, Pepe Solla ou Sés, e persoas ignoradas socialmente, neste caso representadas por persoas con trastorno do espectro autista. Unha exposición necesaria para a sociedade e que estará disponible ata o 13 de xullo no Café Moderno de Pontevedra. Imos agora con outra exposición, neste caso con Sorrisos Transformadores. Esta iniciativa da Deputación de Pontevedra, en colaboración con Arelas e coa fotógrafa Noemí Chantada, busca a visibilización e sensibilización do colectivo trans. Este proxecto trata de prever actitudes e comportamentos discriminatorios por orientación sexual ou identidade de xénero e promover así a igualdade de oportunidades e o dereito a ser diferentes. Antes de rematar coas exposicións, temos que recordar que esta fin de semana é a última na que poderedes visitar a mostra Celebrando a Seoane. A exposición Celebrando a Seoane estará disponible no Museo de Pontevedra ata este domingo. Con ela preténdese lembrar a figura de Luis Seoane como pintor, debusante, gravador, ceramista, deseñador e humanista. O Concello de Pontevedra comezou este mes coa iniciativa Paseos pola Pontevedra Literaria, un evento que mañá celebra a súa segunda cita con Carlos Taboada. Carlos Aurelio López Piñeiro, Carlos Taboada e Lourdes Maceiras. Eles serán os guías dos 3 roteiros desta nova edición.
uns paseos que comezaron a fin de semana pasada e que se prolongarán durante todo o mes de xuño. Mañá é a segunda cita con Carlos Taboada. O tema principal deste encontro será Pedra Arcana, cidade lorquiana. As persoas interesadas poderán inscribirse a través do enderezo pontevedraliteraria@gmail.com. As prazas son limitadas, 50 por percorrido. Esta fin de semana chega un dos eventos máis esperados, a cita que pon o arranque ás festas de verán de Pontevedra, o Surfing de Lérez. Tras os concertos de Ose de Heredeiros da Cruz, Fondo Norte, Malqueda e Selvática, mañá chegan a Illa das Esculturas, Musu, Basanta, Santi Araujo, Ortiga, Familia Camaño ou de Lelis Kelis, entre outros. Como cada ano no Surfing de Lérez haberá espazos para todos os públicos, dende unha zona de xogos, unha zona gastronómica ou un mercadillo. Ademais, pola noite subiránse ao escenario diferentes DJs, como Charlie DJ, Iván Fiuza ou Malaguita. E todo isto de maneira gratuita. Iso sí, o Surfing de Lérez terá unha vertente solidaria, xa que todos os asistentes deberán aportar alimentos non perecedoiros para os máis necesitados. Así que xa o saben, un evento onde a música, a gastronomía e a solidariedade consúganse á perfección. E pasamos a outro festival, neste caso na Illa de Arousa, o Desconcerto na Praia, que este ano celebra a súa 7ª edición. Desconcierto Cultural trae un ano máis un festival de balde que reúne algunha das mellores bandas galegas do momento. Unha xornada de concertos nun paradisíaco recuncho da illa. Unha cita onde ademais da música, praia e natureza haberá moita comida. O lugar é o Chiringuito de O Faro, un lugar a pé da praia para desfrutar durante todo o día da mellor música. O evento é de balde. E antes de irnos recordamos que este domingo é a noite de San Xoán, así que non esquezades saltar as fogueiras con cuidado e que non falten as sardiñas. E agora sí, ata aquí a senda cultural, nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.